Seguimos no Faladoiro, vimos de conversar co alcalde de Santiago, con Ángel Currás, toca agora abrir a tertulia na que, por suposto, imos falar de dúas das cuestións sobre as que conversamos co alcalde compostelán. Por unha banda, a situación no Concello, no Concello da nosa cidade, con eses sete edís que van ser xulgados o día 19, acusados de prevaricación. A Audiencia Provincial desestimaba onte o recurso que presentaron eses concelleiros. PSOE e BNG piden a súa dimisión, pero hoxe dicían o presidente Feijóo, o líder do PPDG e o propio rexedor da cidade que non haberá unha decisión ata que haxa unha sentenza. Bueno, ese será, por suposto, un dos temas que abordaremos hoxe. Falaremos tamén, e o que toca, das eleccións europeas. Esta medianoite comeza a campaña electoral e hoxe tivemos enquisa preelectoral do CIS, do Centro de Investigacións Sociolóxicas, que deixa varios titulares que comentar. Dá como gañador o Partido Popular cunha vantaxe de 2,5 puntos respecto do PSOE. Dinos que o 64% dos enquisados creen, están prácticamente seguros de que van ir votar, pero deles a metade non sabe a quen vai apoiar o vindeiro día 25. Contanos tamén que a candidata da Esquerda Plural, Lidia Senra, candidata de Anova, da marca AGE, en definitiva, obterá representación e que a Alianza Bildu-BNG podería obter un representante, co cual Ana Miranda, candidata do BNG, pois tería un tempo para exercer ese labor de eurodeputada no Parlamento Europeo. Bueno, estes son os temas para hoxe. Connosco están para comentalos a abogada María Sierra. Que tal, María? Hola, que tal? Benvida un día máis. E os profesores da Universidade de Santiago, Xesús Veiga, que tal, Suso? Moi ben, benvido. encantado. E Xaime Barreiro, que tal, Xaime? Benvido tamén. Bueno, pois, Boa tarde. se vos parece, como é costume, empezamos polo máis próximo, pola situación da nosa cidade, con sete edís que o día 19 serán xulgados por prevaricación, por aprobar, como saben, en Xunta de Goberno pagarlle a defensa o concelleiro de Deportes Adrián Varela, un dos imputados na operación Pokémon. O PP non tomará decisión sobre eles ata que se produza unha sentenza. O alcalde Ángel Currás cree que, en todo caso, este proceso contra os seus compañeiros de goberno é inxusto e confía en que sairán absoltos. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos na mesa. Yo creo que es injusto, pero bueno, yo confío también en la justicia y parto siempre del respeto por las sentencias y por los autos, pero también la confianza en esa presunción de inocencia y desde luego en la justicia. Y estoy seguro que si la justicia pues tiene la misma confianza que tengo yo en la presunción de inocencia de ellos, pues la sentencia será favorable. Y eso es lo que espero y lo que deseo una vez que ellos pues se sienten el próximo día 19 en el juzgado. É o que espera, o que desexa o alcalde de Santiago, dicíao aquí tamén na entrevista que mantivemos con el hai un anaco, outra cousa son os feitos, non? Confiábase nunha resolución favorable dese recurso que a Audiencia Provincial o estimara, non foi así, e aí teremos pois eses sete concelleiros sentados na bancada dos acusados o día 19. Non é unha imaxe, dende logo, supoño que concordaredes comigo, que sexa boa para a cidade, non? En todo caso, vos credes, polo que fomos sabendo sobre este caso, o caso Adrián Varela, como xa lle chamamos nos medios de comunicación, que é inxusto? A ver, Xaime, ti que pensas? Non. Non, injusto non é, outra cosa é que teña fundamento suficiente para que se actúe contra eles, e o peor de todo é que con este caso, como cos outros miles que están abertos, porque xa non se sabe onde se acaba isto das aperturas de dilixencias judiciais sobre políticos, estamos nunha situación en donde, frente á presunción de inocencia que reclama o alcalde, que hai enfrente unha presunción universal de culpabilidade, que é a que se declara con esta figura que eu cada vez son menos capaz de soportar, que a da imputación aberta, non? En todo caso, mentras non chegamos a un consenso para suprimir esta posibilidade de imputar a alguén e que logo dure todo o tempo do mundo a súa edade e a dos seus descendientes hasta que se resolva unha causa judicial, os responsables do poder judicial, os xuíces, poden esforzarse en ser conscientes do efecto social, político, cultural que ten unha actuación deste tipo e ser breves. Saber que neste caso, precisamente nestes casos, en todos, pero nestes casos de maneira moi especial, o empezar con esta figura da imputación que non existe en outros casos, e inda por riba logo prolongarse, é unha situación destructiva, absolutamente destructiva, que non para a cidade, para a política, para a confianza, para a persoa, para a persoa, para todo, non? Así que ojalá isto se resolva canto antes e que se dicte de acordo a dereito e punto, e que acaben dunha vez. Bueno, a Xaime en todo caso non lle parece injusto, que era unha palabra que utilizaba o alcalde e que se utilizaba hoxe no Pazo de Raxoi, non sei, deixo a letrada pro final a propósito. É que a expresión de injusto é unha expresión moi pouco concreta. A mí nunca me... É dicir, por exemplo, o desconocemento da lei non exime do seu cumprimento. Cumprila. Pero, sin embargo, cando alguén o pilla nunha cousa sin ter consciencia de estar facendo o malo, non pois a min paréceme triste e dices: "Pois, come, non é xusto con unha pobre persona esta se collan", pero non é xusto, digo, no sentido de que a vida a veces dalle bofetadas a quen non toca. Pero, home, aí trátase de que houve unha actuación concreta, específica, por escrito, votada, con publicidade, pois equivocada ou presuntamente equivocada. Bueno, pois terán que aclararla, non? Iso está. Nese sentido, decía eu que... A ver o profesor Veiga, que opina ao respecto? Ten, bueno, que haber dimisión, Suso? Bueno, eu creo que o que se está vivindo no Concello de Santiago é un pesadelo lamentável. Eu creo que esta é a gota, si cabe falar así, si é que hai unha gota, porque creo que hai varias, pero unha gota xa que desborda o vaso. Eu non sei se dá paciencia cidadán, non me atrevo a ser o intérprete da cidadanía compostelana, pero dende logo creo que é a culminación dun lamentable comportamento dos dirixentes políticos do Partido Popular en Santiago e, o que é máis grave para min, do propio presidente do Partido Popular e tamén presidente da Xunta, don Alberto Núñez Feijóo. A diferencia de outros casos, este dos sete concelleiros de Santiago é un caso judicialmente áxil, bastante áxil. Vai haber un xuicio oral e eventualmente unha sentencia, eu creo que un ano, menos dun ano antes de que comezara o proceso. Por lo tanto, non estamos ante unha demora excesiva neste caso. Outro problema é a operación Pokémon. Pokémon e outras historias. E aquí houbo, e o señor alcalde sabe o ben, houbo uns indicios, bueno, hai unha denuncia, entón a Fiscalía estima que hai materia. Hai unha xuiza que tamén o estima, abre un proceso, hai un recurso e a Audiencia Provincial acaba de dictaminar que entende que hai razóns para que haxa ese xuicio oral onde se pide unha condena por prevaricación, un delito que, claro, o señor Feijóo ese fixo unha teoría que a mí me parece moi lamentável. Insinúa o señor Feijóo que en política só son preocupantes ou eventualmente rexeitáveis todas aquelas actuacións que supoñan apropiación de bens públicos. Dito en linguaxe coloquial, meter a man na caixa. Non é así, eso é grave. Pero un cargo público non pode cometer o que está contemplado como delito de prevaricación. Isto é, digamos, saltarse a legalidade sabendo que a está saltando. Actuar contra a legalidade a sabiendas, que isto máis ou menos, dirá o millor, con maior precisión a letrada, é o delito de prevaricación. Iso é gravísimo un cargo público. E dá igual que haxa polo medio recursos financeiros. Entón, dicir, o señor Feijóo se erixiuse nunha especie de xurista ou comentarista, e ele é presidente da Xunta, e é moi grave que comprometa, igual que o alcalde, unha cosa que teña a súa opinión particular, pero están comprometendo unha posición ocupando un cargo institucional do máximo nivel na cidade e na Xunta. E están vinculando a unha resolución xudicial que a coñeceremos pronto a súa opción. Porque eu pregunto, e se son condenados estos sete concelleiros, que dirá en ese momento o alcalde de Santiago e o presidente da Xunta? Eu podría decir que asumen unha responsabilidade. Eles din: No, son inocentes e van ser absoltos", como din. E se son condenados, vostede, que responsabilidade vai asumir vostede despois de decir eso? Por exemplo, vai vostede eventualmente dimitir do seu cargo porque vostede puxo a man no lume xudicialmente por eles? Claro, estos son os problemas de levar todo ao ámbito xudicial. Como non se sustancian responsabilidades políticas como... Claro, se o señor Feijóo promovera a dimisión destes concelleiros non estaría sometido a este problema, porque o señor Feijóo, o día que se coñeza a sentencia, ten un problema político grave, gravísimo. Si os fixera dimitir, non o tería. Bueno, as cousas tería outros problemas, non? Ah, tería outros problemas, pero perdón, a lei permite tomar medidas, poden ser sustituídos por sete persoas tranquilamente, e non creo que se veña abaixo o Partido Popular en Santiago, nin os votantes do Partido Popular, nin nada deso, vamos, a menos que esas sete persoas sexan tan importantes na vida pública compostelana que si desaparecen eles, pois é o cataclismo, non o creo, vaya. Bueno, non creo que eso pase con ningún representante público, non? Por eso digo, vamos. A ver a letrada que opina, despois de que falaran os profesores. Son muchas cosas compatibles entre sí. Por un lado, yo ya dije en esta mesa que, en mi opinión, el auto de apertura de juicio oral dictado por la magistrada Ana López Suevo se iba a confirmar por parte de la audiencia. Lamentablemente acerté, y digo lamentablemente porque efectivamente tanto desde la perspectiva de ciudadana, yo quisiese que de Santiago, quisiese que fuese otro el resultado, sería lo mejor para nuestra ciudad, y también porque no voy a negar que dentro de esas siete personas hay alguna con la que tengo una relación personal y a la que aprecio y que me disgusta que se vea involucrada en esta situación a nivel personal. Lo que ocurre es que quienes conocemos la forma de trabajar de esta magistrada, la seriedad con la que trabaja, lo preparada que está, lo que estudia y lo abnegada que es en todo lo que hace, no nos cabía duda que si lo hace siempre, más lo iba a hacer en un procedimiento que ella era sabedora de que iba a tener el alcance que este ha tenido, ¿no? Por eso la Audiencia Provincial se ha visto en la obligación casi de confirmar el auto, porque la Audiencia Provincial no estaba juzgando el hecho delictivo en sí, eso hay que dejarlo claro. La Audiencia Provincial estaba simplemente valorando si de las pruebas que existen en las actuaciones hay razones para pensar que hay la probabilidad de la existencia de un delito. Eso es lo único que se estaba juzgando en este momento por la audiencia. Y la probabilidad existe desde el momento en que se ha firmado por parte de estos siete concejales una decisión en una junta que puede haber sido contraria a la normativa vigente, a la legislación. Nada más, esa es la única lectura que hay que dar hasta ahora. Dicho esto, lo digo porque lo que no podemos es prejuzgar y que pensemos que hoy son más culpables que ayer. Son exactamente igual de culpables, es decir, absolutamente inocentes. Y digo esto porque la presunción de inocencia es un derecho fundamental reconocido en la Constitución española, y es una y global, que hay que respetar en toda su dimensión, en toda su magnitud. No se puede creer un poquito, ni un muchito, ni a medias en la presunción de inocencia. La presunción de inocencia hay que respetarla totalmente. Y totalmente significa en todas las fases procesales. Uno no es un poquito más culpable que ayer porque la Audiencia Provincial haya dictado un auto, ni es un poquito menos culpable porque todavía no lo haya dictado. Quiero decir con esto que uno deja de ser culpable en el momento que hay una sentencia firme que le condena. Y mientras tanto, no lo puede ser, ni jurídicamente, ni políticamente, ni socialmente. ¿Por qué? Porque si no estamos dejando a políticos y otro tipo de personas que instrumentalicen una figura que lamentablemente existe en este país, que es la de la imputación, con un destino que nada tiene que ver con el que se ha creado. Se ha creado para investigar la existencia o no de un delito, nada más, para tomar la declaración a una persona con unas garantías legales, que es la de que esté defendido por abogado en el momento de su declaración. Esa es la diferencia con una testifical. Un testigo va a declarar sin representación y defensa procesal y un imputado va con un abogado y si no lo tienes privado te lo nombran de oficio. Nada más. Entonces, lo que no se puede es dejar que se instrumentalice. Desde una perspectiva social es inevitable. Esta gente ya se le ha hecho daño a él, a su familia, a sus hijos, pero por lo menos tengamos la sensatez de evitar que se le haga también un daño en su carrera política, en su economía familiar, etcétera, etcétera, que es lo que llevaría aparejada la dimisión. Entonces, ¿Cuál es el problema aquí? En mi Muy opinión breve, María. Humilde, el problema está en que los partidos políticos no hagan un pacto al respecto y que no tengan una unidad de criterios y que no acaben de esa manera con esta instrumentalización, como diciendo todos unánimemente que hasta que haya una sentencia firme de condena, no se puede exigir ningún tipo de dimisión, porque entonces nos encontramos con lo que nos estamos encontrando, que dependiendo de en qué partido esté la persona que se encuentra en esta situación, el contrario pide o no pide la dimisión. Y si luego es tuyo, como ocurre en otras personas, llámese alcalde de Lugo, etcétera, entonces ya no hay que pedir la dimisión. Es una incongruencia y es una incoherencia. Entonces, desde un punto de vista jurídico, en mi opinión, si de verdad respetas la presunción de inocencia, la tienes que respetar en toda su dimensión y hasta que deja de existir, que solamente deja de existir cuando hay una condena firme. Rápidamente, cousas que queirades apuntar despois da primeira quenda. A ver, Xaime, Suso, que queira. Eu pronunciei un sentido parecido, non con tanta brillantez algunha vez máis nesta mesa. Bueno, porque ele é experta, Xaime. Ti eres experto noutras cousas, nada, pero en ningún, eu son experto en Ti noutras cousas. Pero concordas, vexo moitas cousas co que apunta María, non? Eu unha visión moito máis crítica da que ela ten coa figura da imputación. Sí, xa está, foi creada para ofrecer garantías a quen fora, pero en realidade funciona como unha declaración pública de presunción de culpabilidade. E iso é terrible porque a apertura dese xuicio público, do telediario, como se chame, para as persoas afectadas. Eu non son partidario de tomar ningunha decisión antes de que sea fehaciente. É outra cousa, porque eu conocín a moitos inocentes, exonerados despois de toda culpa. Pero, ahora, pode ser que algunhas situacións creen problemas políticos, ademais dos problemas judiciais, e iso quen ten que decidirlo é o partido político correspondiente, o partido político correspondiente si percibe non só que para él, sino que para a ciudadanía se declara un partido político. Por poñer un caso, por exemplo, que sei que non lle doerá aos compañeros porque é propio, a situación en que se atopa Madalena Álvarez ahora representando a España ante unha institución internacional. Bueno, é claro que iso ten un problema político engadido á súa situación procesal ou como se diga, non? E entonces neses casos o partido correspondiente pois está nun problema que ten que resolver ao marxen do que suceda coa imputación e coa cuestión judicial. Pero eu, dende logo, non son partidario, non podo compartir con Suso a decisión de pedir dimisións ou propicialas, salvo que haxa razóns políticas para ello, insisto, antes de que haxa unha acusación, unha condena firme de quen sea acusado. Pois ti eres o que discrepa, Suso. Sí, no, discrepo, e además tamén discrepo nunha parte, no? A consideracións xurídicas a marxe sobre a necesidade de perfeccionamento do sistema procesal, que eu estou de acordo, e estaba no caixón e non se vai facer unha reforma da lei de la lei de enjuiciamiento criminal. Eso non o entendo porque non se fai, pero, en fin, este é outro problema. Pero eu creo, no que non estou de acordo co que decía María Sierra é co feito de que non se deben asumir responsabilidades políticas até que non haxa unha condena firme. Que, por certo, neste caso concreto, non sería o día que dictamine aquí, digamos, a magistrado ou magistrado correspondente, sino se hai un recurso posterior ao Supremo, até o momento que se pronuncie o Supremo. O sexa, Eso é malo. dentro de un par de anos, despois das vindeiras eleccións municipais. Isto é un despropósito. Claro. Perdón, é un Eso é despropósito. certo, eso é un problema Pero, político. dito isto, o sea, eu non estou de acordo porque xa dixen varias veces que eso significa anular a autonomía do espacio político. O espacio político non é o mismo que o espacio xudicial. Un inocente no ámbito xudicial non é o mismo que un inocente político. Na política hai unha cousa que non é a inocencia xudicial, hai a decencia política. A decencia non é un problema de delito, é un problema de ética, de comportamento. E entón hai que separar. E aquí están empeñados determinados dirixentes políticos en non separalo, sino en fundilo, en confundilo. E eu engado máis. Cuidado, aquí o problema é que hai diversas varas de medir no propio partido, non entre partidos, no propio partido. Eu quero lembrar que Hai dous diversas diputados varas de medir en que todos os partidos. No, pero dentro do Partido Popular, que é o caso ahora, o señor Feijóo exixiu, por diante ou por detrás, da igual, que dimitiran, e dimitiron dous diputados do Parlamento Galego, un deles Pablo Cobián, porque estaban imputados. Exixiu e dimitiu o alcalde de Boqueixón, porque estaba imputado na Pokémon. Pediu o Partido Popular en Ourense, recordo perfectamente, a dimisión de concelleiros daquela do BNG. Por ser imputados por un presunto delito de prevaricación, do que logo, por certo, foron absoltos. Foron absoltos. Pediu a dimisión. Xa, se pide o demais partido, pero dentro se practica eso. E aquí non se... Aquí se dixo por parte do señor Feijóo, ou o señor Rueda, non me lembro, o día que se abra un xuicio oral contra estas persoas, en ese momento sí. Eu Asumirán lembro ter responsabilidades oído- políticas. eu lembro tamén Dixeron ter eso. oído iso. Chegou o momento e non. Polo tanto, que hai un código ético no Partido Popular, certo, pero ese código ético é papel mollado si hai unha discrecionalidade total e absoluta por parte do dirixente máximo do partido a hora de aplicar o código ético. Co cual, peor me lo pones, como diría o outro. É que ora, Aina, Vamos. pero que a discusión que planteas, Suso, eu precisamente cando ves amenazada a autonomía do poder político e cando a iniciativa do poder judicial se cuestiona a permanencia na representación política dun político simplemente imputando. Penso como ti, que é un obxecto a defender, pero precisamente ves amenazado pola causa contraria que argumentas ti. A figura de imputación podía promover a remoción completa de gobernos e representacións parlamentarias sencillamente porque un xuez, o poder judicial, toma a decisión de imputalos. E si como diste aí, nese momento se procede a exixir a súa dimisión e se produce, entonces hai unha interferencia clara do poder judicial no poder político sin fundamento probado, aínda. Que esa é a cuestión, non? O sea, que a discusión Sí, bueno, yo lo que quería decirle precisamente a Suso es un poco parecido a lo que acaba de adelantar tú. Cuando empiezas a ejercer, de las primeras cosas que aprendes es que la justicia material, esa justicia a la que apelaba el alcalde en sus alegaciones, es decir, lo que es justo socialmente hablando, no siempre coincide con la justicia formal. Es decir, hay cosas que en la calle pueden no ser justas, para nosotros hablando coloquialmente pueden no ser justas y, sin embargo, jurídicamente sí lo son. De todos es sabido, con independencia de que seamos juristas o no, que el desconocimiento de una ley no te exime de su cumplimiento. Eso lleva a que muchas veces alguien cometa un delito que no es justo socialmente hablando, pero sin embargo lo está cometiendo, ¿vale? Eso se le puede dar otra lectura, que es la política, es decir, jurídicamente un comportamiento puede ser reprochable, pero no necesariamente tiene que tener una trascendencia política. Y al revés, puede haber un comportamiento que moralmente, políticamente, desde una perspectiva, pues, de la dignidad, de la decencia, sea reprochable y sin embargo no lo hubiera sido en caso de que se hubiera juzgado ese comportamiento en un ámbito judicial. Precisamente por eso yo entiendo que, como decía él, yo estaba pensando lo mismo que tú, pero desde la perspectiva contraria, que no se puede hacer una equiparación porque no siempre coincide y porque, si no, estaríamos cada vez más uniendo la política con la justicia con la política, que no necesariamente tienen que unirse. Y con respecto a lo que tú dices de que el Partido Popular Breve, breve, debe de breve. tener una única vara de medir, por supuesto, yo dije que todos los partidos, y por supuesto con todos los casos, deben de tener una única vara de medir. Es más, yo soy mucho más ambiciosa que tú. Tú dices que cada partido tenga una única vara. Yo digo: no, que cada partido internamente y todos los partidos, para que no nos encontremos con situaciones tan ridículas de que estemos defendiendo una cosa o la contraria dependiendo que el imputado sea el tuyo o el del partido contrario. Claro que yo estoy de acuerdo con eso. Es más, yo reconozco, esta mañana todavía lo leí en prensa atrasada, pasada, que efectivamente se hicieron esas declaraciones por parte de miembros del Partido Popular, de dirigentes del Partido Popular. En el momento que haya un auto de apertura de juicio oral, se exigirá la dimisión de estas personas. Pero eso yo entiendo que es un error y lo dije en esta mesa ya en su momento. Dije: están equivocándose porque después serán prisioneros de sus propias palabras, Eu son ambicioso. porque están adelantando una consecuencia de una resolución judicial inexistente. Inexistente. Eu son ambicioso, moi ambicioso. E irreversible esa consecuencia, ojo, e irreversible. Que haxa un código ético para todos os partidos pactado, estou de acordo, pero no, dende hai tempo. O que pasa es Acabaríamos con la o que pasa es instrumentalización que se está o que pasa es que realizando. a experiencia demostra que non se vai facer. Dito isto, eu non son partidario de unir, eu dixen ao contrario, separar. Unha mentira xudicialmente non é un delito necesariamente, porque xa, como tú moi ben sabes, eu podo mentir para defenderme. Entonces, nunha sala da xusticia, a mentira está permitida para un acusado. Política Na non. política non debía de estar permitida. Completamente. E unha Pues es mentira lo que acabo yo de decir. Correcto, pero sabes cal é o problema? Que no tiene que coincidir. Por eso é o que estou dicindo eu tamén. Cal é o problema aquí? Que aquí O que se está facendo é unha perversión, porque di: No, na política non hai mentiras", parece ser por definición. Entón, mentras non me consideren que o que acabo de facer ou decir é un delito en sede xudicial, yo no asumo ninguna responsabilidad política. Bueno, pero Esto es que tú hay. Estás partiendo de la base, Esto que ese es hay. Otro debate, de si lo que ellos hicieron es o no es, con independencia de que no sea Bueno, prevaricación sí. En caso de Si que no se tuviéramos resuelvan, tempo falaríamos. es o no es, Pero pero eso non es otro hai. Debate. Xa me vedes mirando Eso es otro o debate. Si estas Falaríamos, siete porque personas, puderon si estas siete personas puderon en el perfectamente momento no que tomar o acordo que firmaron tomaron, eh? Bueno, es que ese es otro debate. Ese é outro debate, Ese pero es otro deixámolo debate para outro completamente día, porque como diferente. Desta cuestión temos que seguir falando nos vindeiros días, pois deixámolo para outro programa, que imos moi mal de tempo, temos que falar tamén das eleccións europeas. Sí, pero déjame decir una cosa para terminar, 20, que 20 nos podemos estarnos quejando siempre, como acabas de hacer tú, de que hay que exigir responsabilidades políticas porque los procedimientos son larguísimos, porque este recurso al auto de apertura de juicio oral se presentó en el mes de marzo. Hoy es día 8 de mayo y ya ha sido resuelto. El día 19 se celebra el juicio. En este caso, Pero no es porque no hay que malo. Practicar otras No, diligencias. Claro. Porque las únicas diligencias que hay que están practicar es unir a las actuaciones la documental, El que es el informe técnico y el acuerdo que acuerdo, tomaron. claro. Entonces, El como no hay que acuerdo. Practicar más diligencias, ya se ha podido señalar. Bueno, sei que Suso querería engadir No, máis no, cousas no. ao Claro, respecto, es que pero se vos parece na publicidade rematamos xa nos con este asunto e a volta falamos das eleccións europeas, que empeza hoxe a campaña electoral, temos pouquiño tempo e algo temos que comentar de como vai a cousa. Así que pequeniño descanso, volvemos de contado.